Hoxe estou en Porto do Son. Bueno, concretamente xa estuve en Porto do Sí. Vou participar na Sin Son 10K. O objetivo será... Bueno, quería facer menos de 35-49, pero... A ver que tal sabe isto. Comenta a favor, vaise moi ben, pero en contra non hai quen se mova. A parede, hai un aire. Kilómetro 5, 19:28, pero última subida. Bueno, como entendí, xa se acabou a carreira. Ahora estou aí xa, e xa nem esta meta. Ali ao fondo, xusto detrás da señal, ¿verdad? Está a meta, 1 kilómetro para chegar.
aquí o que foi a Simpson 10K. En canto ao meu resultado, acabei de 95 e 33 da categoría, con un tempo de 38,49 minutos, quedándome así exactamente a 3 minutos do obxectivo. Pero o día estaba imposible, con fortes refachos de vento que, nalgún deles, prácticamente me freaba de todo, outros perdía un pouco a estabilidade, e o máis curioso é que sempre viñan en contra. Creo que en ningún momento da carreira fomos co vento a favor. Ademais, cheguei un pouco resfriado e non estaba ao 100%, polo que non me podo queixar do tempo nin do rendemento obtido. Era un día para disfrutar da proba. O percorrido, deixando de lado o vento, é rápido, dando ao primeiro unha volta pola zona do porto de Portosín. Logo xa se colle a estrada xeral rumbo a Porto do Son, onde comeza un sube e baixa constante ata o quilómetro 7, onde hai unha subida longa de case 1 quilómetro e rematada esa subida pois xa é todo o terreo favorable a esta meta. En canto a organización, como sempre, moi ben, autobuses de ida ou de volta, segundo ti prefiras, a recollida de dorsais podía ser anticipada os día anterior na feira do corredor ou no mesmo día da proba. Había servizo de guardarropas na saída, voluntarios en todos os cruces cortando o tráfico, marcaxe de puntos kilométricos, avitullamento intermedio con auga, o avitullamento final moi completo con auga, froita, yogur de beber, barrita enerxética, rosca e chocolate quente. Ademais, había un posto contra a violencia de xénero que estaba regalando sombreiros como este. Este ano, como novidade, tamén podías correr un 5K o día anterior. De agasallo daban esta camiseta técnica. E as duchas, pois non fixen uso delas, pero se estaba no mesmo sitio que os outros anos, pois había 2 puntos, un máis lonxe e outro máis preto, pero incluso po máis preto hai que andar un bocacho. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.